Un saúdo a todas e a todos. Xa estamos inmersos nesta novena edición do Festival Atlántica de Narración Oral. Entre o día 1 e 11 de xullo deste ano están programadas máis de 80 funcións de balde e 22 delas en Santiago de Compostela. É un evento, un festival totalmente consolidado que naceu aquí en Compostela no ano 2013 e do que nos sentimos tremendamente orgullosas. Dende que botou a andar, mantivo sempre a súa esencia de encontro de voces e historias que suman tradición oral á cultura atlántica. Un festival que medrou cos anos ata converterse no encontro de narración oral máis importante de España destas características. Dende logo, para o Concello de Santiago é unha satisfacción poder colaborar na súa organización. Nesta edición poderemos gozar en Compostela de contos tradicionais galegos, romances, cancións, xogos, roteiros documentais, actividades para todos os públicos e para todas as idades en distintos espazos da nosa cidade. Desde aquí, quería convidar a cidadanía a asistir a todos estes espectáculos do Festival Atlántica de Tradición Oral que nos conectan co noso pasado. E por iso mesmo nos axudan a coñecer mellor o camiño do noso futuro.